O gran interese que espertan as xornadas A Pobra no Tempo animou o Concello a seguir apostando por esta cita divulgativa que pon en valor o rico patrimonio histórico e cultural do municipio. Son as xornadas que están moi asentadas no calendario da Pobra, no calendario cultural da Pobra do Caramiñal, que a xente espera con moita ansia estas xornadas. De feito, se vai abrir o prazo de inscripción e se vai a cubrir todo moi rápido, porque sí que é verdad que nos preguntan, e creo que é moi interesante, non? Sobre todo para a xente de aquí, porque é unha oportunidade para coñecer o Concello, para coñecer a historia do noso. Nesta sétima edición xirarán sobre 4 temáticas. Unha delas será a arqueoloxía, coas escavacións realizadas na Corte do Santo como protagonistas. Fíxose en xullo unha intervención en colaboración ca Universidade de Santiago e precisamente unha das charlas, a primeira que se vai a inaugurar estas xornadas, pois vai a estar a cargo do arqueólogo que dirixeu esa pequena intervención. En concreto, Mario Ramos. A charla vai a ser as escavacións na Corte do Santo. E aí vanse a dar a coñecer algunhas dos descubrimentos que se realizaron, pero tamén das probas que se encargaron, non? Probas de orden cronolóxico, ou sea, as probas de carbono 14, que nos van a dar seguramente algunha pista pois da antigüidade destes restos. Tomaránlle o relevo o historiador Xosé María Fernández Pazos coa historia do naufraxio do Santa Isabel e a lingüista Ana Isabel Boullón Agrelo cunha interesante charla sobre os apelidos da Pobra. Pechará o programa de conferencias o sábado a pedagoga Pilar San Pedro, debullando a presenza da Pobra como escenario da literatura galega. O domingo terá lugar unha visita guiada polo xornalista Manuel Gago ao redor da Portela. Os interesados en inscribirse poden facelo no enderezo electrónico bibliotecadapobradocaramiñal@gmail.com ou no teléfono 981 83 1633 ata o 26 de setembro. Aqueles que non poidan asistir poderán seguilo por streaming a través do YouTube do Concello da Pobra.